A loita pola incorporación de médicos segue na rúa. Cidadáns de Ribeira concentráronse ás portas do Centro de Saúde este mediodía convocados pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza para reclamar a cobertura das prazas que aínda continúan sen cubrir. Falta como un tercio dos médicos que terían que estar asignados, que están asignados, pero que non están presentes, non están cobertas esas plazas. Iso fai que a carga de traballo recaia sobre os que quedan, saturándoos, impedindo que a atención sexa a que ten que ser, fai que ao mesmo tempo haxa un montón de persoas que carecen dun profesional asignado. Se ti non tes un profesional asignado significa que hoxe tócache con este, mañán co outro, é dicir, mal para ti, porque a persona que te atende non conoce o teu historial clínico, mal para a persoa que te atende, porque se ve obligada a tomar decisións sin que lle dé a tempo nos que teñen 5 minutos escasos para atenderte. Non poden, non é posible unha atención médica en estas condicións, non. Teñen que poñer persoal para cubrir as prazas que están sen cubrir. A esta movilización, que se repite semanalmente, virase sumar o gran acto de protesta previsto para o sábado día 11, no que 5.000 persoas formarán unha cadea humana entre o Centro de Saúde e o hospital. Queríamos facer algo que teña máis visibilidade, máis repercusión. Parécenos que eso pode ter un pouco máis de repercusión nos medios. Si con eso se consigue chuzar un pouquiño máis en aqueles que teñen que tomar as decisións que mellorarán isto, pois, a ver, por intentalo que non quede. Como cada xoves, representantes das diferentes forzas políticas de Ribeira sumaronse á concentración. Entre eles o alcalde, que foi recibido cunha gran ovación en sinal de apoio tras a presentación da moción de censura. Non así o seu xa ex-socio Vicente Mariño, do PBBI, a quen os manifestantes lle fixeron chegar o seu malestar ao berro de fora traidor.